e crearon incesantes expresións culturais que hoxe unen e dan forza a un país chamado Galicia. Por iso digo que non é doado se alientar os fitos máis decisivos. Sin embargo, aquela revista Nós, que sae a luz, efectivamente, hai 100 anos, ten unha característica especial. Ao redor dela, xa non se moven pensadores e creadores meritorios e ibados polo guillamento, senón que existe toda unha xeración agrupada e unha xeración conxurada para unha acción comunitaria.